¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V. Ni se arrepiente ni abandona. El alcalde de Becerreá no va a ceder su acta de diputado provincial ni quiere abandonar el Partido Socialista. Manuel Martínez justificó ayer la decisión que adoptaba ayer durante el Pleno de Constitución de la Diputación de Lugo y que ha provocado uno de los movimientos políticos más inesperados de todos los que nos ha brindado el 24M. Como saben, el Bloque Nacionalista Galego exigía el sacrificio de Martínez para que el Partido Socialista siguiera gobernando la Diputación Provincial de Lugo. Finalmente será el Partido Popular con Elena Candia la que se haga cargo del organismo provincial. Hoy Manuel Martínez explicaba las cosas de esta manera. Yo no iba a ser otro órgano. O sea, a mí podían empezar una cacería mediática, pero Manolo Martínez no se iba. Yo no iba a beber ese cáliz. Ni soy un corrupto, ni soy un sinvergüenza. Y esa imputación de mierda se convierte, desde que yo soy candidato a la Diputación Provincial, a presidente, en una imputación de élite. No sé si habría que pedir la dimisión de los dos diputados del bloque por ineptos y por llevar a ese partido y a la Diputación a donde la llevaron. Se enrocaron de tal manera, como cual talibanes islámicos y cual islamistas, que yo no puedo hacer nada contra eso. Marina Cabegato, muy buenas noches. Hoy casi todo el mundo ha hablado del culebrón de Lugo. Incluido Fernando, el propio PSDG, que hoy ha reaccionado. Ha hablado Pilar Cancela sobre el tema, ha calificado de inexplicable la votación de ayer. Ha dicho que no queda fuera una moción de censura y que no hay crisis de liderazgo en el partido. Aunque del otro lado tenemos a Núñez Feijóo, dice que actualmente la Diputación pertenece a quien tendría que pertenecer a la lista más votada y dice que el gran perdedor de todo esto fue Gómez Besteiro. Decidir quen é o candidato ou candidata a presidir a Diputación de Lugo é unha decisión política, é unha decisión de partido. Non se trata de autocrítica, nós en este caso cumprimos os procedementos tal e como estaban establecidos. Non hai absolutamente ningunha crise de liderazgo e o que hai que cumplir son as normas institucionais e as normas que atañen á representación política dos partidos e non cuestionar. Non é posible quedar ben con todos en todos os casos. Todas as decisións que toma son distintas das que anuncia. Cando un líder non lidera, o que ocurre é que ao final non o consideran líder. Hoy estará con nosotros en el programa la nueva presidenta de la Diputación de Lugo, Elena Candia. Carlos Eimerich, moi boa noite. Hola, moi boa noite. Se tiveras que darme un titular do que está acontecendo, cal sería? Bueno, eu diría que un novo caso de transfugismo no PSOE. Manuel Lago, moi boa noite. Transfugismo? Boa noite. Eu creo que non, pareceme máis ben. Por agora parece que non, parece máis ben a cerrazón persoal deste home, non? Pero, digamos, se verá, se ele entrara no goberno co Partido Popular sería transfugismo, se só é ver quen manda máis sería unha cuestión distinta. Julio Sequeiros, muy buenas noches. Hola, Te pido un titular también. Un titular. Que este hombre ha colocado las cosas en su sitio, ¿no? Yo creo que ese sería el titular. Sí, sí. Por fin las cosas quedan en su sitio. Miguel Anxo Bastos Boubeta, non sei con que parte da mesa está, si con Julio ou con Manuel e con Carlos. Eu digo que se valía para alcalde, tamén vale para presidente de Diputación. Además, creo que foi votado polos seus compañeiros, non? Entonces, a mí se me di todo. Bueno, Manuel Martínez, que decía que no estaba dispuesto a hacer que se hiciera con él un Orozco. Marina, hablaremos de más cosas hoy, de Lugo, pero de otras cosas también. Sí, también de economía, porque hoy nos acompaña en la mesa de Vía V Joaquín Leiceaga. Él es uno de los responsables por un informe que presentó hoy el Foro Económico. En él se habla de las consecuencias que tendría para nuestra comunidad un cambio en el modelo territorial. ¿Qué pasaría si, por ejemplo, se independiza Cataluña de nuestro país? En este caso, las consecuencias serían una pérdida de hasta 1.100 millones de euros, pero no sería el único escenario posible. Habría más, por ejemplo, el que sería mejor para Galicia, un pacto fiscal de mínimos. En este caso, Cataluña tributaría, se quedaría con la totalidad de su recaudación propia. Esto pasaría. Neste caso, posiblemente non se cumplen as expectativas que ten hoxe unha parte da sociedade catalana. Sería absorbible por Galicia perfectamente, pero en todo caso deixaría sin modificar aspectos no sistema de financiación autonómico que conviría revisar. Pero otro de los temas del día han sido las duras palabras de Pablo Iglesias a Izquierda Unida. Lo ha hecho hoy en una entrevista que daba al periódico Público. En ella se dirigía directamente a los que él califica como exponentes de la vieja izquierda.
Deja de estar tan preocupado con las cosas que nosotros hacemos y con lo que nosotros proponemos. Sigue viviendo en tu pesimismo existencial. Cuécete en tu salsa llena de estrellas rojas y de cosas, pero no te acerques, porque sois precisamente vosotros los responsables de que en este país no cambie nada. Sois unos cenizos. No quiero que cenizos políticos, que en 25 años han sido incapaces de hacer nada, se acerquen a nosotros. Seguid en vuestra organización. Presentaos a las elecciones, pero dejadnos en paz. Por cierto, él le ha contestado, Willy Toledo ha dicho que deje de hacer el imbécil, así que hoy toca hablar de economía y también de política, siempre con la vista puesta en Lugo. Ganou a maioría e isto é a democracia. ¿Fracaso personal suyo? No, no lo considero así. Yo quiero tener 1 millón de amigos y así más fuerte poder cantar. Yo quiero tener 1 millón de amigos y así más fuerte poder cantar. O Bloque Nacionalista Galego no día de antes sacou un comunicado a posibilidade dunha moción de censura. Xaquín Fernández Leiceaga, moi boa noite. Hola, boa noite. Bueno, coautor, responsable dese informe que adiantábamos aí un momentiño, no que tratades de analizar como afectaría económica, fiscalmente a Galicia unha modificación do actual panorama territorial. Imos entrar polo miúdo nas consecuencias dese informe, pero teñose que preguntar polo que está pasando no PSDG. Algúnha opinión? Bueno, pues teño, en todo caso, unha sensación de sorpresa, ¿no? De certa sorpresa por a situación creada, na medida en que parecía que había unha maioría sólida en Lugo en favor de seguir coas políticas que estaban desenvolvidas hasta o momento. Que pensas que pensan os cidadáns cando acontecen estas cousas? Pois non, supoño que algúns pensarán unha cousa e outros outra, non? Está ben, eso fixo. Claro, non... Estilo Besteiro. Non, a verdade é que supoño que a primeira reacción será como me pasa a mí, dunha certa sorpresa. Bueno, decía que hoxe presentaste ese estudio no que tratades de analizar as consecuencias para o noso país dunha hipotética modificación do actual mapa territorial galego. Enseguida, Marina vai nos adiantar algúns dos titulares, pero empezades a comparecencia ante os medios, Santiago Lego e máis ti, incluso despois abundades neste feito, de que a vocación do estudo é estrictamente técnica. Excusatio non petita, acusatio manifesta? Non, é simplemente para limitar, si se quere, digamos, as expectativas, non? Nos non vamos a propoñer unha modificación determinada do mapa territorial, nin vamos a decir como deben comportarse os actores políticos e sociais en Galicia. Simplemente aspiramos a que o debate sexa un debate informado, digamos, e a balizar a dimensión das cuestións que están en xogo, non? Entón, neste sentido, pues, analizamos diversos escenarios. Sí. Como ben se decía na presentación, desde o escenario onde hai un cambio máis drástico que o da independencia de Cataluña, que algúns partidos importantes en Cataluña promoven, até outro que sería unha modificación importante, pero dentro do actual sistema, non? E decimos, bueno, en función dos distintos escenarios, pues poden pasar estas cousas no plano puramente fiscal. Tampouco temos a vocación de analizar o conxunto das consecuencias económicas que son máis importantes, porque podrían afectar os fluxos comerciais, cambios na localización da mão de obra ou a forma de organización empresarial. Pero iso tampouco tocamos, non? Imos falar, como decía, polo miúdo, pero como comentaba Marina Cabegato, vai nos adiantar algunhas das conclusións deste estudo que, como decía Xaquín, plantexa varios escenarios posibles e as consecuencias que se derivarían de cada un deles. Sí, unas consecuencias, Fernanda, que podrían ser devastadoras a corto plazo para nuestra comunidad, para Galicia, en el caso de una independencia de Cataluña. Vamos a empezar con cifras. Independencia de Cataluña, ese sería el escenario, y este sería lo que pasaría. Entre 800 y 1.100 millones de euros sería la pérdida que tendría nuestra comunidad en el caso de que Cataluña saliera de España. Actualmente lo corresponde a los gastos de educación, solo para que os hagáis una idea de la dimensión de esta pérdida. Y si se llega a confirmar esa independencia de Cataluña, no tendría consecuencias, por supuesto, solo para Galicia, sino también para todo el Estado. En este caso,
caso sería entre 11.000 y 15.000 los millones de euros que perdería o que dejaría de recaudar nuestro país. ¿Y cómo se ha llegado a esta cifra? Pues lo que explica el Foro Económico de Galicia es que hubo que buscar primero el saldo fiscal de cada una de las comunidades. Vamos a ver en primer lugar el de Cataluña. Es un saldo fiscal negativo de menos entre 5 y 7%, una cifra que parece que coincide con la gallega, aunque en nuestro caso es positivo, también está entre el 5 y el 7%, pero en este caso positivo el saldo de nuestra comunidad. Y la pregunta un poco la que hacía Fernanda, ¿qué ha llevado el Foro Económico a buscar estos resultados? Dicen que lo que quieren es mejorar el debate social. Nós o que facemos é ese mapa de implicacións. Esta solución supón isto para os galegos. Se vostede está disposto a asumir isto, pois vale, pois entón esa solución pode decir de Galicia, sí, nós apoiamos pois a independencia de Cataluña ou nós apoiamos non facer nada, pois que estas cifras poden axudar a obxectivar o debate, non? Hemos visto el escenario número 1, vamos al escenario número 2. Hablamos de un pacto fiscal. En este caso, Cataluña no saldría del sistema de seguridad social y por lo tanto no tendría una repercusión tan mala para nuestra comunidad. Vamos a hablar de cifras. En este caso sería una pérdida para nuestra comunidad de entre 600 y 800 millones de euros. Pero todavía hay un tercer posible escenario, es el siguiente, es del pacto fiscal de mínimos. En este caso, tampoco saldría Cataluña del sistema de seguridad social, pero habría más autonomía tributaria para esta comunidad. ¿Y eso qué significa? Pues que tributarías en el 50% del IRPF, 50% del IVA y 58% de los impuestos especiales, esos se quedarían en Cataluña. Sería un escenario, por supuesto, no tan positivo económicamente para Cataluña, pero sí mejor para Galicia. En nuestro caso, nosotros perderíamos un gasto asumible que sería de unos 55 millones de euros. Como decía Fernanda Leiceaga, no han querido entrar, por ejemplo, en cuáles serían las consecuencias del flujo comercial. Bueno, enseguida imos manter esta conversa, pero unha nova de última hora que desenvolveremos no transcurso do programa desta noite. Mariano Rajoy acaba de comunicar o cese do ministro de Educación, José Ignacio Wert, que será sustituído por Íñigo Méndez de Vigo, ata o de agora era secretario de Estado de Asuntos Europeos. Como decía, é unha decisión que se acaba de comunicar hai breves instantes e que tenemos ocasión de comentar no transcurso deste programa. Bueno, aquí en Fernanda Leiceaga, unha hipótese de traballo ou algo máis? A pregunta concreta é, falades de a hipótese dunha independencia de Cataluña, sabemos que o debate político está nese territorio e no conxunto do Estado, pero na academia, na universidade, en foros como o Foro Económico de Galicia, se plantexa seriamente a posibilidade de que Cataluña acabe fora do Estado español? En revistas económicas serias, digamos, en foros académicos, en foros de relevancia social como este, pues claro que se discute deste tema, ¿no? Pensade que cando digamos, o partido que hexemoniza o goberno catalán propón claramente este camiño, pois, sin duda, é un debate o que non se debe dar a espalda e que hai que afrontar con todas as consecuencias. Bueno, pois primeira das posibilidades, a máis chamativa, digamos, esa secesión de Cataluña. Se tiveras que utilizar un adxetivo para definir as consecuencias para o noso país, para Galicia, cal sería? Bueno, si non as consecuencias dramáticas. Ese sería o adxetivo. Decíase na presentación que a perda, diríamos, de recursos que tería o conxunto do sistema público en Galicia sería o equivalente ao noso gasto en educación. De repente desaparecen os cartos que nestes momentos destinamos a educación. Eso non quere decir que desaparecen exactamente esos cartos. Unha parte sería menores ingresos da Administración Central, outra parte sería menores ingresos da Administración Autonómica e da local e posiblemente a necesidade de aumentar os impostos para poder pagar entre un 20% menos de Producto Interior Bruto global español, pois todos os sistemas que temos hoxe centrais e que seguirían funcionando, polo menos a corto plazo, pois con unha dimensión similar, non? Desde as embaixadas, a defensa, o aparato do Estado en xeral, non? Galicia sería unha das comunidades máis perxudicadas neste escenario como consecuencia da nosa dependencia, digamos? Non, sería unha comunidade perxudicada, pero non das que máis. Sería máis perxudicada Andalucía, ou Extremadura, ou Castela Mancha, ou Murcia, por poñer 4 exemplos. No noso caso, como se decía antes, isto significaría entre
digamos, o 5 ou 7% do noso Produto Interior Bruto, que é unha cifra, sin duda, moi importante, pero en outras comunidades sería peor. Bueno, falamos do escenario extremo, que máis posibilidades habería? Porque, en calquera caso, vos barallades a convicción de que algún cambio vai a haber. Sí, vamos a ver, nos creemos que hai un debate planteado desde Cataluña, fundamentalmente, para modificar o sistema territorial. Ese debate ten unha dimensión política, digamos, stricto sensu, pero ten outra dimensión económica, no que afecta as relacións fiscais co resto de España, fundamentalmente o modelo de financiación autonómica, pero non só. Sin duda, unha solución vai obligar, si as cousas van por un camiño de federalización, digamos, a sentarse a falar de cales son aqueles aspectos que son insatisfactorios para Cataluña, e, por tanto, se van a plantear abrir os dous aspectos, que pasa coas competencias, digamos, e que pasa coa financiación. Decía, outros escenarios, entón. Outro escenario, segundo, que se nos ocurriu analizar, porque creemos que é un escenario que tamén ten un peso no debate catalán, é o que chaman en Cataluña o pacto fiscal. E, para entendernos, é moi parecido nos seus resultados, non tanto no deseño institucional, como nos seus resultados, ao sistema que hoxe ten o País Vasco e que ten Navarra. Claro, eso, como ben se decía, deixa fora o sistema de seguridade social e, ademais, hai outra ventaxa importante, que é que os cidadáns de Cataluña, cos seus impostos, contribuirían a pagar tamén os gastos comuns do Estado. É dicir, a diplomacia, a defensa, as Cortes Xerais, contribuirían coa súa parte. E a súa parte é, digamos, sobre o 18% do conxunto, por tanto, é unha axuda moi relevante. Isto significa que, se se dá este escenario, o impacto para Galicia é menor, pero sigue sendo un impacto sustantivo, e non só para Galicia, sino para o conxunto das comunidades autónomas. Diríamos que o sistema de solidaridade interterritorial que ten hoxe establecido España tería unha ferida enorme, moi profunda, porque, ademais, quedaría basicamente unha única comunidade da que dependerían todas as demais, que sería a Comunidade Autónoma de Madrid. E isto xenera unha situación de enorme desequilibrio e unha certa tensión. Cal sería o escenario ideal, baixo o vosso punto de vista? Bueno, o escenario ideal non está analizado aquí. Que quedarnos como estamos? No, sí, pois basicamente ese sería un escenario. Vamos a ver, o escenario ideal. Hai unha primeira parte do informe que non está recollido na presentación, que é tamén importante, que é ver como se establecen os saldos fiscais do conxunto das comunidades autónomas e se iso corresponde con algo. Entón, efectivamente, vemos que os ingresos os saldos en relación cos ingresos teñen unha relación moi directa co nivel de renta por habitante, parece lóxico, que en ten máis renta por habitante paga máis e paga proporcionalmente máis, porque hai unha certa progresividade, sobre todo nos impostos directos, está ben. Nos gastos non hai esta relación, pero tamén ten lógica. Os gastos deben relacionarse coas necesidades, entón, donde hai máis persoas maiores, pois hai máis gasto sanitario, hai máis gasto en pensións, donde pois hai máis dispersión, pois hai máis gasto no conxunto dos servicios afectados pola dispersión, pero tamén isto permite detectar onde están as anomalías, e as anomalías pois están no País Vasco e Navarra, que teñen un sistema moi favorecedor, están en Canarias, ou están, se se queren, Asturias, que ten un sistema, digamos, de axudas relacionadas coa minería que fai que, en algúns aspectos, este moi por riba da media. E, en cambio, están peor tratadas pois outras comunidades, digamos, por poñer dúas, Valencia ou Andalucía. Isto quere decir que un bon sistema debería servir como o actual para cumplir un par de obxectivos básicos. Primeiro, darlle autonomía tributaria suficiente ás comunidades autónomas para que estas poidan decidir. Si queren ter máis servicios públicos, que lle poidan pedir aos seus cidadáns que suban os impostos e por tanto, financien estes servicios. Segundo, que haxe un sistema de liberación que equilibre, de maneira que, se todos facemos o mesmo esforzo fiscal, teñamos os recursos para ter os mesmos servicios. E iso significa correxir algunhas situacións que hoxe se apartan fundamentalmente deste esquema. Algúnas das que citei, fundamentalmente. Entón, un bon esquema sería, no meu punto de vista, este. Corrixamos esas situacións e vayamos a un sistema equilibrado
pero un sistema que dé tamén moita autonomía tributaria ás comunidades. Dende o punto de vista técnico, ten razón Cataluña ou parte dos seus gobernantes cando aseguran que están fiscalmente discriminados, que finalmente aportan moito máis do que reciben? A ver, eu creo que son dúas cousas diferentes. Aportan máis do que reciben, eu creo que isto non o discute ninguén, se pode discutir canto máis, hai distintas estimacións, digamos, unha estimación mínima podrían ser 7.000 millóns, unha estimación máxima o doble desta cifra, pero, en todo caso, aportan máis. Segundo, están discriminados? Non. Es decir, os cidadáns cataláns que teñen o mesmo nivel de renta que en Extremadura pagan fundamentalmente os mesmos impostos que en Extremadura e reciben un nivel de servicios públicos moi parecido aos de Extremadura. E neste sentido non están discriminados. Digamos que o sistema español, que é un sistema de moita nivelación, permite isto. Que sucede? Sucede que, claro, se os cataláns se comparan, digamos, que os habitantes de Toulouse, pois ven que teñen o mesmo nivel de renta e os de Toulouse, que son unha rexión que está na media francesa un pouco por debaixo, contribuye moi pouco ao resto de Francia, pero en cambio Cataluña contribuye moito ao resto de España. Pero comparar España con Francia supoño que tampouco é xusto, non? Pero digamos, a integración europea ten estas cousas, que fai que o ámbito de comparación sea grande. Entón, ao final, digamos, a miña resposta sería todo depende do que quieran os cidadáns de España e de Cataluña. Bueno, neso estamos, efectivamente, no que queran os cidadáns. Volvamos ao escenario primeiro, o da posible secesión. Moita xente, cando se fala deste escenario, dice, bueno, pois moi ben, cando se fagan as contas, desto pa ti, isto pa mí, como sucede en todos os divorcios. Hai moita xente que non está a favor da secesión, que considera como Cataluña vai repoñer o Estado todas as inversións que o Estado fixo, bueno, mentras estivemos xuntos. Hai que facer estas contas ou non? Como sería un posible divorcio dende o punto de vista económico e fiscal? Sí, un posible divorcio sería complicado, non? Sin duda, hai moitísimas cuestións para decidir, pero tamén hai exemplos internacionais que permiten orientarse, e hai que decir que isto está bastante estudado, non? Ao final as diferencias non son tan grandes. Efectivamente, o Estado invertiu en Cataluña, pero os cidadáns de Cataluña van pagando impostos durante moito tempo, non? Que habría que decidir? Habría que decidir, pois, que pasa cos inmobles que son titularidade do Estado. Seguramente moi fácil é que, en fin, isto, o que este en territorio de Cataluña, pois, seguirá para o novo Estado. Que pasa coa débeda? Pois, posiblemente, o novo Estado catalán teria que asumir unha parte da débeda española, se pode discutir canto, que se distribuye en función da poboación, en función da riqueza, en función dos investimentos dos últimos 20 anos, pero xa son cuestións que non dan lugar a tantas diferencias, non? E así sucesivamente. Entón, sería complicado. Eu teño para min que o máis complicado de todo non ten que ver co apartado propiamente económico, ten que ver con outros apartados como, por exemplo, cales son os dereitos daqueles que se sinten cidades españoles, que son cidadáns españoles, pero que iban a vivir un novo Estado. Por exemplo, eu creo que isto é moito máis complicado. Donde teñen dereitos políticos, donde os van a exercer. Bueno, isto... Eso, en calquera caso, supera, digamos, o que é o ámbito deste estudo. Sí, pero supera con moito o ámbito deste estudo. Bueno, seguida vou preguntar aos meus compañeros, que por suposto saben moitísimo máis desto que a min, pero tampouco é o objetivo do estudo, pero o teu olfato, da xente que colaborou contigo, cal crees ti que vai ser o escenario que se vai producir finalmente despois de expresar a convicción de que algo vai cambiar? Bueno, teño máis que olfato, teño unha esperanza, non? A esperanza é que ao final se impoña unha certa vontade de vivir xuntos, e que isto permita revisar, se se quere, os termos do acordo matrimonial que temos agora, pero sin chegar a ruptura, non? E eu creo que hai posibilidades de facelo, tanto no plano económico como no político. En todos os casos é complicado, pero sí que eu creo que se pode facer. Se necesita, pois, basicamente, que as dúas partes queiran, non? Se as dúas partes queren o divorcio, pois non hai nada máis que facer. O problema é cando quere unha e outra non. Sí. Miguel. A ver, primeiro, o informe gustoume moito, porque toca o tema da secesión, pero fríamente, non se mete ni bueno, ni se rompe España, ni bueno que Cataluña se independice, sino que analiza os datos fríamente, e aí non teño nada a conxetar, me gustou, da cifras, e non se mete tipo de cosas. Pero creo que o análisis, tal como lín, é estático.
non é dinámico. Quer dizer, cando se establece o proceso de secesión, normalmente se establecen novas dinámicas. Por exemplo, antes poñes exemplos, Chequia e Eslovaquia, quer dizer, por exemplo, que é o exemplo máis recente, pois non pasou gran cousa, quer dizer, máis ou menos seguiron os fluxos comerciais iguais, e en moitos aspectos melloraron, porque tamén pasa unha cousa, cambia a escala do Estado. Como tío decías antes moi ben, quer dizer, cando se reduce o tamaño do Estado, efectivamente, todas estas estructuras que tes ti fora de gran potencia se acaban. Es decir, non tes por que ter embaixadas en todas partes del mundo. Es decir, non tes por que ter un portaavións, por exemplo. Es decir, Irlanda é un país marítimo, por exemplo, non? É tan marítimo como a nós, pero non ten un portaavións porque coa escala que ten non ten. España, como é marítimo, pero é grande, ten que cambiar de escala e ter forzas de proyección, que chaman así. Entón, moitos dos gastos se asustan. Además que se establece unha dinámica de competencia que a mí me parece moi positiva. Ti estás claramente a favor da secesión. Sí. Estou a favor do que os cataláns queiran, mellor dito. Se queren secesionarse ben, se non queren, pues que se queren. Julio, ti estás a favor da secesión tamén? Yo te voy a decir una cosa, yo voy a hacer digamos, una exhibición de cinismo. Es decir, yo no estoy a favor de la secesión de Cataluña porque no me conviene, en cuanto que gallego. Es decir, sí, por un poco por lo que se está hablando. Por lo que se está hablando. Es decir, a mí me parece que bajo el punto de vista estrictamente económico, un Estado unitario, incluso sin las autonomías a nivel global, para nosotros sería más beneficioso que el que tenemos hoy. Ahora, ¿por qué pienso esto? Es decir, porque lo que nos están diciendo... ¿Te refieres a suprimir las comunidades autónomas? Efectivamente. Es decir, yo creo que nos sería mejor. Dicho de otra manera, tendríamos un saldo frente al resto del Estado en el sector público más favorable del que tenemos hoy. ¿Qué es lo que hay aquí en el fondo? Lo que hay en el fondo es que hay determinadas regiones en España que están, por usar este lenguaje, subvencionadas por el resto. Nosotros podemos estarlo frente al resto de España. Decía aquí mi colega que frente a Cataluña sobre un 1 y pico 2% del PIB, frente a Cataluña, que estaríamos hablando de sobre un 7% frente al resto de España. Es decir, nosotros tenemos todos los años una subvención, digamos, por usar ese lenguaje, de más o menos de una magnitud del 7% de lo que producimos aquí. Y eso nos permite tener el sistema de pensiones que tenemos, el sistema educativo que tenemos, el seguro de desempleo. Y bajo el punto de vista estrictamente gallego, eso hay que defenderlo, a mí me parece, que pasa por mantener la unidad de España en su conjunto. Ahora, dicho esto... Así que no entiendes, bajo esa perspectiva no entenderías el discurso, por ejemplo, del nacionalismo gallego que comparte, como el propio Miguel acaba de decir, la posibilidad de que Cataluña se me parece separe. Absurdo, absolutamente absurdo. Por una parte, defender un proyecto a largo plazo de independencia de Galicia y al mismo tiempo defender el famoso derecho a decidir en Cataluña. Es incompatible, yo lo veo incompatible. Ya sé que una parte de la clase política de este país no lo ve así, pero yo lo veo así y esta es una postura que se puede defender fácilmente. Ahora, también te quiero decir una cosa, lo que sí hay, este esquema de solidaridad interterritorial prácticamente forzado o forzoso, tiene sus detractores, y no solo en España, con Cataluña. Es decir, ocurre en Italia, con el norte de Italia, con la Padania, el Umberto Bossi, y prácticamente, bueno, pasa en el Reino Unido también, acabamos de tener el tema escocés hace poco. Es decir, a mí me parece un poco en la línea de lo que plantea Leiceaga, que había que sentarse y reordenar esto, pero teniendo en cuenta que a mí me parece que cualquier reordenación que haya sobre la situación actual nos va a perjudicar. Xaquín, ¿algo que decir lo que está apuntando Xulio? No, vamos a ver, decía antes Miguel que a secesión pues, podía ser favorable. Vamos a ver, a curto plazo seguramente é un xogo de suma negativa, ¿no? Na medida en que primeiro hai que construir un aparato estatal máis pequeno ao lado de outro máis grande sin que este se reduza facilmente de forma rápida e logo polos efectos de inestabilidade, ¿no? Seguramente a longo prazo, pois,
aí xa non me atrevo a ser moi concluinte, porque as nacións pequenas teñen boa zona na academia, digamos, como que funcionan ben, e posiblemente poderá funcionar. Tamén os países bálticos non creo que estuveran mellor. Sí, no, por eso digo que non digo nada, pero a corto plazo seguramente isto é así, ¿no? E logo, efectivamente, eu creo que Julio Sequeiros ten razón, digamos, que o que se deriva destas cifras é que, cando menos a curto plazo tamén, non nos convén, ¿no? Nos convén unha situación en que exista un Estado que redistribuye, ¿no? E aparte deso, eu, en cambio, non creo que sexa malo económicamente. A construción do Estado das Autonomías coincidiu co proceso de modernización da economía española máis forte, ¿no? E non foi un inconveniente para isto. Ao contrario, permitiu acomodar preferencias distintas no seo que son nun estado moi heteroxéneo, permitiu acomodarlos ben, ¿no? Bueno, que se pode mellorar? Sí, eu creo que hai 5 ou 6 puntos. Posiblemente o máis importante de todos é, digamos, a ventaxa financiera tan notable que teñen de forma moi calada, digamos, a Comunidade Autónoma Vasca e a Comunidade Autónoma na Navarra, ¿no? Que son pequenas, que tiñan un problema de terrorismo moi forte hasta aí pouco tempo e que, por tanto, todo o mundo entendía que isto fose así, pero que hoxe, e sobre todo desde a perspectiva dunha comunidade autónoma como Cataluña, que ten un sentimento de identidade tan forte, polo menos como esta. É bastante inexplicable para que un catalán acepte que o vasco ten unha serie de... Porque isto é así, non? Entón, me preguntaban esta mañán, pero vostede está a favor de eliminar o concerto? Non, eu estou a favor de manter o sistema de concerto económico. Creo que funciona ben. Outra cousa é como calculamos o cupo. Por tanto, como calculamos a contribución do País Vasco e de Navarra ao mantemento das cargas comuns desa casa de todos, non? E aí, o primeiro que se me ocurre decir, polo menos transparencia, que saibamos sobre que parámetros se calcula, que non se sabe. Non hai claridade. A ver, Carlos é un deses nacionalistas galegos que supoño que non concorda co que acaba de decir Julio Sequeiros no sentido de reivindicar ou de apoiar unha posible independencia de Cataluña dende o punto de vista de Galicia. Vamos a ver, eu como demócrata, en primeiro lugar, respeito e recoñezo o dereito que ten o pobo catalán a decir, e ademais este informe, frente ao que di, por exemplo, o señor Núñez Feijóo, que dicía aquilo de Galicia paga e Cataluña pide, pois parece que non é así. Este informe o que pon de manifesto é que desde o punto de vista catalán a opción pola independencia ou a opción, en todo caso, por unha maior soberanía é unha escolla racional, polo que estamos vendo, non? Por tanto, non é todo aquilo que decía o Partido Popular, é que estamos financiando a Cataluña, estamos lle dando liquidez a través do FLA e non sei que, non. Parece que do punto de vista... Tamén se está dando liquidez a través do FLA. Claro, pero dáselle liquidez a través do FLA cos 15.000 millóns que o sistema detrae de Cataluña. Agora, eu a cuestión xa visto desde Galiza, claro. Eu creo que Miguel antes daba unha clave. Se o vemos desde un punto de vista estático, como unha foto fixa, e habería cousas que discutir, porque claro, por exemplo, cales son os criterios de imputación dos rendimentos fiscais? Eu pregunto, os rendimentos fiscais de Madrid responden a que hai unha grandísima actividade productiva en Madrid ou a que moitas sociedades están radicadas ali e, por tanto, hai un efecto sede? Todo iso hai que discutilo. Ou, por exemplo, o imposto de sociedades nun Estado federal ou de acordo con criterios de federalismo fiscal, a imputación tamén deses rendimentos deberían determinarse en función do lugar onde se realiza a actividade productiva e non do lugar onde ten a sede a empresa. Pero, aparte de todo isto, eu creo que desde un punto de vista dinámico, claro, que decía Julio Sequeiros, é quedar como estamos, sí, pero quedar como estamos é que Galiza, eu acababa viña agora na radio escoitando, perdeu 12.000 habitantes no último ano. Galiza vai mirrando cada vez máis. Temos un declive demográfico que é consecuencia tamén da forma en que Galiza está insertada dentro deste Estado que Julio decía, no, canto máis unitario, millor. Pois mira, canto máis unitario, o proceso de creación do Estado unitario español ou do fracasado, non? Pensas que o modelo territorial é o culpable dos problemas de natalidade de Galicia? Non, eu o que digo é que o camiño, e o informe tamén de alguna forma o indica, é que o que se vai camiñar é a que cada un mire máis por sí, é dicir, a que cada un vai ter máis espazo, máis autonomía fiscal e vai ser máis responsable dos seus ingresos. Por tanto, eu creo que é tamén suicida pensar que o que ten que facer Galiza é dicir, non, por favor, señan solidarios comigo, que eu creo que é unha falsa solidaridade, porque o
oiga, se somos solidarios, etcétera, etcétera, por que se negan a que haxe unha tarifa eléctrica galega? Di, non, é que a tarifa eléctrica ten que ser común para todo o Estado, onde Galiza podría ter hai unha vantaxe, non? Entón, teremos que ir mellorando as nosas bases fiscais, teremos que ir xestionando nos os nosos propios recursos e teremos nos que ir deseñando políticas, porque, desde logo, pola vía da solidaridade, pola vía da dependencia do Estado, o camiño é este, Claro, o pois declive. Carlos plantexa isto, a vía da solidaridade non, esa bella reivindicación do nacionalismo que ten que ver ca tarifa eléctrica, está en condiciones de exixir Galicia? Eu creo que hai algunhas cuestións non só do modelo de financiación autonómico, senón do modelo, por exemplo, de financiación local, onde son razonables algunhas exixencias. Tamén hai que decir que tradicionalmente o sistema de financiación autonómico non nos tratou ben. Nos tratou ben, entre outras cousas, porque recoñeceu, por exemplo, o maior impacto que ten a dispersión ao avellentamento. Entón, isto nos trata ben. Non nos trata mellor do que deberamos, pero nos trata ben. Se contempla. Eses criterios, ainda discutíamos, creo que foi no ano 2009, co sistema vixente, é un impacto pequeno. Non, é unha ponderación pequena. É un impacto bastante considerable. Nos temos unha financiación que aproximadamente o 107% da media española das comunidades de réximen común, deixando fora que responde fundamentalmente a esos criterios. Entón, bueno, se pode discutir se un pouco máis ou un pouco menos, pero en todo caso non nos trata mal. Un único apunte en relación co que di Carlos. Eu creo que os criterios de imputación de sociedades que están usados... E tamén do IRPF. Sí, pero que están usados aquí non teñen que ver estritamente coa recaudación, sino que se fai un análise a partir de estudos que fai Ángel de la Fuente e outros autores, de quen paga finalmente os impostos. Entón, se intenta localizar, digamos, a recaudación ali onde reside quen os paga. E nese sentido ten menos importancia efecto sede a estos efectos. Manuel? Sí, eu quero decir tres cuestas. Primeiro, a mí me gustaría unha república federal en España, non? En ese sentido, a independencia de Cataluña, que é unha decisión que non sei se o poderá tomar o povo catalán, pero pareceríame ben. Que a vai tomar, entón? Digo, non sei se a pode tomar, porque hai, sabes, esa limitación constitucional, etc. Pero digo, que máis alá dese elemento, se Cataluña toma a decisión de ter un Estado propio, eso supón a ruptura inmediata do conxunto do Estado, porque os vascos marcharían, os baleares, bueno, digo eu, é a miña opinión, todos aqueles que teñen un saldo fiscal positivo, Baleares, Cataluña, se pirarían. Menos Madrid. Bueno, xa veríamos. En ese sentido, Galicia, si non está no federal, o País Vasco, Cataluña, Baleares, nos quedarnos pues eso sería raro, ¿no? Porque, sí, perdona, Ramón. Quiero decir que sería como as pezas do dominó, o sea, a toma de decisión de independencia catalana provocaría a ruptura do... Déxame que leve o argumento hasta o final do que se pide tamén por parte do nacionalismo galego, non con carácter inmediato, pero sí a longo plazo. Que consecuencias económicas tenía para Galicia a independencia de Galicia? Sería posible? Non sei, con un criterio puramente estático, primeiro, e limitándose ás cuestións fiscais, pois nos quedaría un déficit entre o 5 e o 7% do Produto Interior Bruto, que é o que nestes momentos estamos recibindo desde o exterior. Déxame que neste caso... É unha visión puramente estática sen ter en conta nin fluxos comerciais, nin o efecto das políticas que fagas, verdade? Gestionando os teus recursos. Que poden ser mellor ou peor. Bueno, pode ser mellor ou peor, claro, como todo, pero o problema é... Os fluxos comerciais xa hoxe, digamos, o que importamos o pagamos e o que exportamos non o pagan. Quero dicir que eso non vamos a melloralo por ser independentes. Pero podería haber unha política de importación, de sustitución de importación. Sí, como en Argentina. Pero desde logo que se intentarían mellorar as bases fiscais, que se intentaría mellorar o que o declive demográfico de Galicia, que non hai outra saída. Manter o status quo que temos para non se suicida. Os saldos fiscais co declive demográfico. É que non... Vamos a ver, o que ten que ver... O sea, por supuesto que hoy es jueves y el niño pasa por Orense. No, mira. Pero, ¿cuál es la relación que hay entre los dos hechos? Yo no la veo. O que ten que ver é que... Perdón, Manolo. A ver, es que... Cataluña representaba exactamente hai 200 anos, bueno, máis de 200 anos, 250, non? Cando foi o catastro este de Ensenada, era
o que representa Galiza hoxe. Galiza era o 16% da poboación do Estado. Hoxe somos o 5, non chega aos 6. E Cataluña seguiu o camiño contrario. Entón, eu o que digo é, nós, o negocio como país, como Galiza que temos, de estar da forma en que estamos insertados dentro do Estado español, é este. É dicir, que nunha perspectiva histórica vamos perdendo peso demográfico, vamos perdendo peso económico. A ver, é que me falta, Xaquín quería decir algo, Manuel estaba a medias. Haberá que romper esa dinámica. No, é unha cuestión puramente técnica. Digamos, os países pequenos que funcionan ben, según todos os estudos, son aqueles que son extremadamente abertos na súa política comercial, de investimentos e de fluxos humanos, digamos. Só estes países, porque compensan, digamos, a súa relativa mínima dimensión, cobertura exterior, o que significa unha enorme especialización. E aquí tamén forma parte da súa vulnerabilidade, non? Pero, bueno, en todo caso, podría funcionar así. A ver, Manuel. A segunda variable é que esta idea de solidaridade territorial é un xeito de chamala, quero decir, os que son solidarios son as persoas que teñen máis lenta, que son solidarios co resto. Os solidarios non son os territorios, senón as persoas. Persoas, claro, eso é onde está o asunto. A xente que paga os impostos, non? E, por lo tanto, digamos que se localizan geográficamente en un determinado sitio, pero eu creo que eso... Eso dillos finlandeses dentro da Unión Europea, bueno, claro. Pero é así, porque os de... Bueno, en fin, eso así. Pero a terceira cuestión que creo que era máis relevante da que quería decir. Eu estou totalmente de acordo co estudio do Foro Económico de Galicia, entre outras cosas, porque participei na sesión, pero eu creo que, hoxe aquí, a mí me gustaría dar unha cifra, non? Porque é certo, comparto esas cifras de 500, 600, 700, 1.000 millóns de euros que terían que soportar as contas públicas galegas. Fernanda, ti sabes canto se le cortou os ingresos públicos de Galicia dende que Feijóo é o presidente de Galicia? Pois, así de memoria, non. Pensei que vais a preguntar quen era o conselleiro de Traballo. 2.500 millóns de euros. Quero decir, o que está plantexando, logo dou unha explicación, pero o que está plantexando, ben plantexado o Foro Económico de Galicia é que o custe en termos de ingresos para gestionar os orzamentos da Xunta de Galicia serían 1.000 millóns de euros. De ano 2009 ao ano 2014 perdemos 2.500 millóns de euros. Pero eso pasou en todas as comunidades, unha porcentaxe semellante, Sí, igual. Pero quero decir que... Un devalú xeral de toda... Pero que fomos quen de soportar... Bueno, fomos quen. Non nos quedou outra que soportar isto. Tamén é certo que está financiado nunha parte moi considerable con endebedamento público, na medida en que os ingresos baixaron, pois o país... No conxunto do Estado acontece isto tamén. Sí, baixou de... Quero decir que eso non sería unha práctica que tú pudieras levar adiante co paso do tempo. Indefinidamente. Quero decir que a caída dos ingresos está sendo sustituída en parte, unha parte son os recortes, a outra é o endebedamento. Falaba Manuel de Feijóo, sempre que se presenta un estudo do Foro Económico de Galicia, fago a mesma pregunta. Que percorrido vai ter isto? Porque supoño que a vocación do Foro é que as cousas que facedes, os estudos que elaborades, cheguen a xente que ten que tomar as decisións. Eu non sei se tedes algún tipo de contacto periódico, non digo con Feijóo, pero con xente do seu equipo, un pouco calé o percorrido, a vida deste tipo de estudos. Eu creo que o Foro unha das ventaxas grandes que ten é que é a súa pluralidade ideolóxica, social e incluso profesional, non? É dicir, hai economistas, pero hai tamén periodistas e hai empresarios e hai persoas que se dedican a outras cousas na súa vida e, por tanto, isto permite que teña moita capilaridade, non? Eu estou seguro, ademais, que este tipo de informes por diversas vías pois chegan aos principais actores políticos en Galicia, entre outras cousas porque algunhas das persoas que forman parte, digamos, destos partidos, pois tamén están no foro. Pero tedes feedback habitual deste tipo de traballos? Por parte da administración, digo? Decir, este estudo en concreto serviunos para isto, mudamos esta política concreta a partir deste estudo? Tanto como eso non, pero sí... Pero sí que lle botaron unha ollada. Sí que algunhas cousas sí, efectivamente, incluso temos participado na discusión de algúns proxectos importantes no ámbito económico, que, desde a Xunta de Galicia se nos pediu
pediu que déramos unha opinión, non? E fixemos isto. Bueno, deixadme que aproveite que están aquí un grupo de sabios economistas, bueno, incluído a Carlos Aymerich, sabes que isto, para que fagamos un apunte do que está acontecendo nun estado da Unión Europea, Grecia, como saben, nos últimos días, todos moi pendentes do que está sucedendo, avanza o reloj e parece que o acordo non acaba de chegar. Marina, contanos a última hora. Malas noticias, Fernanda, para los griegos, porque los ministros de Finanzas de la Unión Europea han vuelto a sus casas sin un acuerdo sobre la financiación del país. La reunión de este jueves era clave, pero se ha suspendido poco antes de las 4 de la tarde, y eso que el lunes parecía que todo iba a ir bien. Grecia estaba dispuesta a endurecer su sistema de pensiones y también a llevar a cabo reformas fiscales con las que recaudaría unos 7.900 millones de euros. Sin embargo, el Ejecutivo heleno presentó una propuesta de última hora que el Eurogrupo ha decidido enviarle primero a la Troika para que ella valore, y el FMI sigue sin dar el visto bueno. Atenas y Bruselas se lanzan a acusaciones mutuas. Según el ministro alemán Schäuble, las diferencias son ahora más importantes. El Eurogrupo le pone un nuevo plazo a Grecia. Es este sábado. Antes del sábado deberán entregar una propuesta más concreta. Tsipras se ve entre dos tierras porque por un lado los acreedores le exigen más recortes y por otro una parte de su partido, Syriza, lo critica por las concesiones realizadas. La cuestión es que cualquier plan de ajuste debe ser aprobado por el Parlamento griego y varios de sus diputados ya están amenazando con no darle el visto bueno y echar por tierra un posible acuerdo con la Troika. Mientras a Grecia se le acaba el tiempo. El 30 de junio, el próximo martes, expira la prórroga para que Grecia pague los 1.600 millones que le debe al FMI. Ese día también tiene que estar sobre la mesa el nuevo plan de rescate si Grecia quiere seguir recibiendo la financiación. Eso no es todo. El 20 de julio es la siguiente fecha límite ahora para pagarle a otro acreedor 3.500 millones al Banco Central Europeo. Si no cumple estos plazos, se produciría la quiebra del Estado griego. Este sábado los ministros de Finanzas vuelven a verse para tratar de llegar a un acuerdo. Tsipras está hoy y mañana reunido con los jefes de Estado europeos. Fernanda. Gracias, Marina. Bueno, falades isto en un pequeno asalto, falades da eventual hipotética separación de Cataluña. Que efecto tería para Galicia un Grexit? Eu creo que para Galicia e para o conxunto da Unión Europea, non? Tería un efecto, pois, sin duda, un impacto grande, porque significaría o fracaso, un certo fracaso do proxecto europeo e, sobre todo, a ruptura dunha idea de perenidade, de permanencia, non? De que o compromiso con a Unión Europea é un compromiso que non ten marcha atrás, porque unha vez que sae Grecia, por que non Portugal, por que non, digamos, Irlanda, por que non... E a partir de aí eu creo que isto iba a xenerar un efecto en cadea de desconfianza sobre o euro e sobre o conxunto do proxecto europeo duns costes enormes, de logo moi superiores aos 1.800 millóns de euros, aos 1.600 millóns de euros de que se fala, non? Baixo o teu punto de vista, hai algo de escenificación da crise? Crees que se vai arranxar ou as cousas empezan a ter pinta de que o mellor non? Espero que sí, porque a impresión que dá é que as posturas están moi próximas, non? O único que me preocupa é, se se quere, a linguaxe, non? En vez de ser socios, son acreedores, non? Dicir, os países europeos son socios de Grecia no proxecto común que é Europa, non? Pero non, son Tsipras e os seus acreedores, non? E incluso a propia presencia do Fondo Monetario Internacional... Bueno, que parece que quen está marcando un pouco a pauta. Nunca me pareceu demasiado sensato, non? Porque eu creo que estes asuntos debían resolverse en Europa, non? Dicir, eu creo que necesitaríamos imperiosamente un impulso político que pasa que non sei moi ben quen o pode dar, porque eu creo que o político máis potente que ten hoxe Europa está no sitio equivocado, non? Que é Mario Draghi. Que o que está facendo cousas. Teño a sensación de que, bueno, con Draghi, desde logo, xa non está de acordo para nada, Miguel. Sí, seguro. Con esa insección permanente de cartos. Julio, o asunto de Grecia é algo que tamén lle irrita especialmente a postura que está tomando Syriza, non? Aquí ten razón no que hai que facer algo para Europa, pero tamén non facer nada rompe Europa, porque está deteriorando muitísimo, dicir, que pasa? Este non paga, os demais pagamos, os demais somos tontos, está todo o mundo pagándonos, non? E isto nos chulén, non? Dicir, tamén non facer nada, sobre todo nos países do norte de Europa, está creando un daño tremendo, creando partidos euroscépticos, creando un montón de cousas, non, o sea,
facer fai daño. E de feito, o debate que estamos tendo é político. Económicamente, eu creo que non creo que está claro que non é un grave daño económico. Miguel, para que saque de aclarar Europa. a miña postura, que eu creo que Grecia ten que reformar aspectos moi importantes do seu funcionamento. É dicir, non pode pretender na situación que está manter as prexubilacións a partir dos 52 anos. Eso non pode ser. Pero ao mesmo tempo tamén eu creo que Europa ten que entender que pedirlle máis sacrificios aos cidadáns gregos que están vivindo con salarios de miseria non é só políticamente moi complicado, é que económicamente é un error tremendo, porque eso conduce a unha situación Pero imposible. es que Grecia ten veciños que son moito máis pobres, como Bulgaria, e que pasa con eles? Bueno, Non se me explico. Temos que avanzar, chicos. Un titular nada máis. Hay una cosa que puede acabar, digamos, que a mí me da la impresión que es por donde va a romper la olla, que son los coqueteos que está haciendo efectivamente con Rusia y con China, no solamente eso. Bueno, imos rematar xa Xaquín Fernández Leiceaga, pero teño que preguntarlle tamén por unha das cousas que ten o nome de Xaquín Fernández Leiceaga nas últimas semanas, que bueno, esa incapacidade que o PSOE tivo de que vostede formara parte do Consello de Contas. Por que creo que o Partido Popular se está negando a esa incorporación? Bueno, eu non quero entrar nesos temas, a mí me fai unha proposta o Partido Socialista e eu decido aceptala porque creo que cumplo, diríamos, os criterios técnicos para formar parte do Consello de Contas. Son doutor en Economía, profesor de Economía Aplicada, explico financiación autonómica e local nunha asignatura na Universidade de Santiago. En fin, a miña especialización profesional no ámbito da facenda autonómica local... Pero local... parece que non se fixa nesa parte do seu currículum, do teu currículum, sino na outra parte, na da militancia política, non? Sí, pero a verdade é que a mí me chama un pouco a atención que a militancia política, sin máis, sexa un problema, non? Eu levo... deixei de ser portavoz parlamentario hai, digamos, casi 5 anos, levo pois máis de 3 anos reincorporado na universidade con actividade puramente profesional. A partir de aí non quero entrar noutras cuestións. A que che sona, entón? A excusa? Non, quero dicir, aparte, se mira o perfil de moitos dos membros do Consello de Contas, a verdade é que hai moitos que tiveron actividade política evidente, non? Non teño unha explicación. Pero estás disgustado? Non, estou un pouco sorprendido, pero non teño unha explicación. Bueno, pues así nos quedamos entón. Xaquín Fernández Leiceaga, un placer, de verdad. Muchísimas gracias por acompañarnos. Enhorabuena unha vez máis por ese estudo do Foro Económico de Galicia.